Esquece a Romeo e Xulieta. A historia de amor máis brutal de todos os tempos ten protagonista galega. E a historia de Inés de Castro, a galega que reinou despois de morrer. Todo comeza en Coimbra, ao carón do río Mondego. Pedro é o herdeiro ao trono portugués e Inés é a dama de compañía e curmá da súa esposa, Constanza, infanta de Castilla. Inés de Castro, galega, da poderosa casa de Castro, filla de Pedro Fernández de Castro, primeiro señor de Monforte, bisneta do rei Sancho IV de Castilla e descendente tamén do rei Alfonso VI de León. En Portugal tentaron separar a Inés de Pedro, a ela desterrárona para afastala del, pero non serviu de nada. Tras a morte de Constanza, Pedro mandou chamar a Inés ao seu lado. Viviron xuntos no mosteiro de Santa Clara, en Coimbra, e tiveron 4 fillos. O rei Afonso IV, pai de Pedro, tiña medo de que Inés se convertera en raíña. Os apoios que recibía de Castilla podían ser perigosos no futuro, e tomou a decisión de asasinala. O 7 de xaneiro de 1355, mentres Pedro estaba de caza, Inés, de 29 anos, foi asasinada. Pedro rebelouse contra seu pai. Houbo guerra civil en Portugal para vingar a morte da dama galega. Cando Pedro subiu ao trono de Portugal en 1357, capturou 2 dos asasinos de Inés e arrincoulle o corazón coas súas propias mans. Entón chegou o impensable. Pedro anunciou que casara en segredo con Inés 3 anos antes e proclamouna raíña de Portugal. Mandou exhumar o seu corpo, trasladouna a Alcobasa e vestírona con roupas reais. Segundo a lenda, obrigou a nobres e cortesáns a bicar a man da súa raíña morta. Hoxe, en Alcobasa, Pedro e Inés repousan fronte a fronte, para que, cando chegue o día do xuizo, o primeiro que vexan sexa o rostro da persoa amada. E así permanecen 700 anos despois.